É que hai algo que non me encaixa. E é que vestido así, non sei. A ver, as cazolas e os fogos encantanme. Pero a monarquía e os reis non tanto. Como tes isto? Claro, foi outro día. Podo quedar con él? Se me prometes que non lle... Prometido. Pois nada. Vai ser mellor que marche. Por qué? Se o saben os meus compañeiros, van a pensar outra cousa. Non está ben que esteamos sós. Paseábamos xuntos, como facemos últimamente, e viñeches á miña casa a buscar un libro para a tua tía. Foi culpa miña. Podía lo traer a clase. Rosalía, de que tes medo? Sabes onde está a porta?